Sen darnos conta pasou un ano. En xullo de 2023 estábamos en Friol comezando este proxecto Descubrindo a comarca de Lugo e as terras da Ulloa con Guido Guía e hoxe, xullo de 2024, estamos no Concello do Páramo na 10ª xornada viaxeira. Apostamos por isto para que a xente conozca o noso concello. Temos bastante xente nesta andaina, por primeira vez que se fai aquí. Intentamos que conozca todo o mundo este concello, que é próximo a Lugo, é unha parte pequechiña del, pero bueno, interesante. Temos un campo, como se pode ver, espectacular, zonas moi chulas. Estamos muy contentos con los éxitos obtenidos en este proyecto. La verdad es que hemos ido creciendo, cada vez notamos más asistencia a los paseos, notamos que la gente repite, ya tenemos un grupo de seguidores cada vez más numeroso. Eu sou portuguesa, vivo aqui há muitos anos, em Lugo. Me aporta muita coisa cultural, coisas que eu não havia visto antes e não se me ocorria venir sola, claro, assim que com Guido, com estes grupos enormes, que são bastante grandes estes grupos, he conocido gente e me gusta muito venir a estes passeios. Eu vine tamén de fuera, de Valencia, polo que o meu galego é un pouco así como me sai, pero empecé este año tamén, encántame, pola xente, polo que coñeces como persoas, como lugares, como... Me vino estupendamente venir. Coñecemos xente, descubrimos a nosa terra, descubrimos a nosa historia, natureza, curiosidades e, por sorte, continuará neste mesmo verán, comezaremos o segundo ciclo. Agradecemos a toda la gente que nos acompaña en cada paseo, que nos acompaña en cada nueva aventura y esperamos continuar teniendo tantos seguidores. Animar a toda a xente a que siga vindo a estas actividades tan boas e tan positivas para a terra e para todos.